Ola, diríxome a todos e a todas en este fermoso día para dar apertura á festa do 37 aniversario da nosa entidade, Airiños da nosa Galicia, e saudarvos cos mellores desexos nestas datas tan complexas. Este ano non podemos realizar de forma habitual os actos que tiñamos planificados, pero si queremos estar con todos vos e celebraremos a nosa festa virtualmente, para que todos podamos pasar un anaco fermoso. Quero enviar os meus mellores desexos aos que estades sufrindo este terrible virus. Desexoves unha pronta recuperación. O humor e a risa é a mellor terapia. Non deixedes nunca do sorriso. Todos xuntos vamos a vencer esta pandemia. Así que enerxía positiva e ganas de vivir e moito ánimo. E a todas as persoas que perderon algún familiar ou amigo, o máis sentido pésame. O sinto moito. Ánimo e forza para seguir. Nestes días de celebración da nosa festa virtual, podedes interactuar con nosas actividades a través das redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e a nosa página oficial. Xa sabedes, a pasar un anaco fermoso entre todos, e pronto poderemos xuntarnos, abrazarnos con máis forza, pero iso, agora toca ser responsables, seguir a festa desde a casa. Moito ánimo e moita forza. Airiños da nosa Galiza, máis vivo que nunca. Viva Airiños!